Hola, queridos amigos, hola, queridas amigas, benvidos e benvidas de novo á miña canle. Chámome Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traio a terceira parte con textos curtos sobre a gastronomía en Galicia para practicar galego. Imos aló, agardo que vos guste. O caldo de navizas. As navizas son as follas novas do nabo, moi apreciadas en Galicia. Con elas prepárase un caldo saboroso xunto con patacas, fabas e ás veces touciño ou chourizo. É unha receita de inverno que quenta e alimenta. Nas aldeas, as navizas recollíanse da horta no outono e no inverno, aproveitando o que daba a terra. O caldo de navizas acompáñase de pan galego, imprescindíbel na mesa. Esta tradición mostra a relación entre a agricultura e a cociña galega, baseada na sinxeleza e no aproveitamento dos produtos frescos. As sardiñas de San Xoán. Na noite de San Xoán, o 23 de xuño, é tradición en Galicia facer fogueiras e comer sardiñas asadas. Nas rúas e prazas colócanse grellas cheas de peixe e a xente cómeas acompañadas de pan de millo e viño. O cheiro á sardiña mestúrase co fume das fogueiras, creando un ambiente festivo. Esta tradición marca o inicio do verán e está chea de simbolismo máxico: saltar á fogueira trae boa sorte. As sardiñas de San Xoán representan festa, unión e a alegría da comunidade galega. O viño do Ribeiro. O Ribeiro é unha das comarcas vitivinícolas máis antigas de Galicia. O seu viño, principalmente branco, acompaña pratos de peixe, marisco ou queixo. Xa na Idade Media era exportado a outros países europeos. Nas festas e feiras da zona, os viños sérvense en cuncas de barro, mantendo a tradición. O Ribeiro representa a unión entre a natureza, o traballo do campo e a cultura galega. É símbolo de identidade e orgullo local. Hoxe en día segue a ser un dos viños máis coñecidos e apreciados do país. As rosquillas. As rosquillas son un doce tradicional galego, preparado con fariña, ovos, leite, azucre e anís. Fórmanse círculos da masa que se fríen en aceite e logo espolvoréanse con azucre. Adoitan facerse en festas, feiras e tamén no Entroido. Son doces sinxelos pero moi populares entre pequenos e maiores. Nas aldeas era habitual preparar grandes cantidades para compartir cos veciños. As rosquillas simbolizan a cociña caseira galega feita con ingredientes simples pero chea de sabor e cariño. Hoxe en día seguen presentes en moitas festas locais. O carneiro ao espeto. En zonas de montaña, como en Ourense ou Lugo, é tradición preparar carneiro ao espeto nas festas grandes. O animal ásase lentamente ao calor do lume colocado nun espeto de ferro. A carne queda tenra e saborosa e acompáñase con pan, viño e patacas. É unha comida que reúne moita xente porque prepárase en grandes cantidades. O carneiro ao espeto representa a tradición pastoril e a importancia da carne nas celebracións. Moitas romarías e festas patronais conservan este costume que segue a ser moi apreciado polos asistentes. As ameixas á mariñeira. As ameixas á mariñeira son un prato típico das rías galegas. Prepáranse cunha salsa feita con aceite, cebola, allo, fariña, viño branco e pirixel. O resultado é unha receita saborosa e moi valorada, especialmente nas comidas festivas. As ameixas recóllense nas praias e bancos mariños, actividade que forma parte da economía local. Nas festas gastronómicas, como en Carril, celébrase a importancia deste produto. As ameixas á mariñeira representan o sabor auténtico do mar e a tradición de aproveitar os recursos naturais con sabedoría e respecto. A torta de millo. A torta de millo é un doce tradicional feito con fariña de millo, ovos, leite e azucre. Ten unha textura diferente á dos biscoitos de trigo e un sabor moi característico. Era un postre habitual nas casas rurais, sobre todo cando o millo era un gran principal da alimentación. A torta cómese fría, acompañada de leite ou café. Hoxe en día aínda prepárase en moitas zonas, especialmente no interior de Galicia. Esta receita lembra a importancia histórica do millo na gastronomía galega e na vida cotiá. O caldo de castañas. O caldo de castañas é unha comida típica do outono en moitas aldeas galegas. Preparábase con castañas cocidas, patacas, leite ou caldo salgado, segundo a zona. Era un prato humilde pero moi nutritivo que aproveitaba un dos froitos máis importantes de Galicia, a castaña. Este alimento foi básico durante séculos antes da chegada da pataca. O caldo de castañas quentaba os días fríos e alimentaba as familias campesiñas. Hoxe en día case desapareceu das casas, pero en festas gastronómicas recupérase como parte da memoria tradicional da cociña galega. As chulas de cabaza. As chulas de cabaza son un doce típico do outono e do Entroido. Prepáranse cunha masa feita con cabaza cocida, fariña, ovos e azucre, que logo frítese en aceite. Ao rematar, espolvóranse con azucre e canela. Son doces brandos e moi saborosos. Nas casas galegas adoitan facerse cando hai cabazas da horta, aproveitando así este produto de tempada. As chulas representan a tradición de elaborar sobremesas simples con ingredientes locais. Hoxe en día aínda prepáranse en moitas familias e tamén en festas populares. Os melindres de Melide. En Melide, na provincia da Coruña, é tradicional preparar melindres. Son pequenos doces en forma de aro cubertos con un baño de azucre glasado. Adoitan acompañar o café ou licor café nas festas e celebracións. Cada ano celébrase a festa do melindre onde degústanse tamén amendoados e ricos, outros doces tradicionais da vila. O melindre é símbolo da repostería galega máis antiga e artesanal. Esta tradición mostra a importancia das feiras e das romarías como lugares de encontro e de intercambio gastronómico. O bacallau con pasas. O bacallau con pasas é un prato típico da Semana Santa en Galicia. Prepárase con un sofrito de cebola, pasas e ás veces piñóns, ao que engádese o bacallau desalado. A mestura de doce e salgado dálle un sabor moi especial. Este prato era tradicional cando non se comía carne nos días de vixilia relixiosa. En moitas casas galegas aínda consérvase este costume, especialmente no Venres Santo. O bacallau con pasas mostra como a relixión influíu durante séculos na gastronomía galega. O galo de curral. En moitas aldeas galegas, o galo de curral é unha comida de festa. O animal críase libre alimentándose de millo e tiña unha carne moi saborosa. Preparábase guisado con viño, cebola, allo e especias, normalmente en ocasións especiais como vodas ou festas patronais. A súa carne tamén servía para facer caldos moi nutritivos. A tradición do galo de curral está ligada á economía rural e á importancia da crianza doméstica. Hoxe en día segue sendo un prato de prestixio con festas gastronómicas dedicadas a el. As cereixas de Paiosaco. En Paiosaco, no concello de Laracha, celébrase cada verán a festa da cereixa. Esta froita doce e brillante é moi apreciada en Galicia. Cómenas frescas directamente da árbore, pero tamén se usan para facer marmeladas, licores ou sobremesas. A festa da cereixa reúne veciños e visitantes, combinando gastronomía con música e baile. Esta tradición amosa a importancia das froitas locais e o orgullo da xente polo seu traballo agrícola. As cereixas galegas son símbolo de verán, frescura e sabor natural. O porco celta. O porco celta é unha raza autóctona de Galicia que estivo a piques de desaparecer. Hoxe recuperouse e considérase un produto de gran calidade. A súa carne é máis escura e tenra, perfecta para facer embutidos, lacón ou xamón. A crianza do porco celta faise ao ar libre, alimentado con castañas e cereais. Isto dálle un sabor especial á carne. A tradición do porco celta lembra as raíces da gandería galega e a importancia de conservar as razas locais. O pan de Cea. En Cea, na provincia de Ourense, elabórase un dos pans máis famosos de Galicia. Ten denominación de orixe e coñécese pola súa codia crocante e pola súa mía branca e esponxosa. O pan de Cea faise con fariña de trigo, auga, lévedo e sal, seguindo unha receita moi antiga. Cócese en fornos de pedra con leña, o que lle dá un sabor especial. Cada verán celébrase a festa do pan de Cea, onde pódese degustar acompañado de queixos, viños e outros produtos galegos. O capón de Vilalba. O capón é un galo castrado e criado especialmente para dar unha carne máis tenra e saborosa. En Vilalba, na provincia de Lugo, celébrase cada decembro a famosa Feira do Capón. Os animais aliméntanse con millo e cóidanse durante meses para conseguir unha calidade excelente. O capón prepárase asado no forno, recheo con castañas, pasas ou outros ingredientes, sendo unha comida típica do Nadal. Esta tradición ten séculos de historia e atrae visitantes de toda Galicia. O capón de Vilalba é símbolo de prestixio e orgullo gastronómico galego. Ben, estos foron os textos. Agora podedes ler de novo os textos unha e outra vez para practicar a pronuncia ou buscar máis información sobre a riqueza gastronómica en Galicia. Tamén podedes procurar receitas típicas de Galicia e, como non, cociñar e gozar dunha comida coa familia e cos amigos. Isto foi todo. Ata o vindeiro vídeo. Adeus!